tardes, digo noites. Hola, Juan. Boas tardes, convidado esta noite. Como sempre, vamos a presentar o noso convidado de hoxe, que nos vai facer unha reflexión sobre o que se sinte vivindo nunha zona céntrica de Santiago, con unhas vistas a outras vivendas como habitacións, con xente parecida a nós, moito menos intelectual. Que nos podes contar, decir, facendo unha pequena introducción sobre este tema tan apaixonante? Basicamente, o nivel intelectual da xuventude galega baixou moito nos últimos anos. Perdeuse moita temática, como pode ser o labradío, a moto montesa de toda a vida, eran temas de conversación. Perdeuse tamén moito que nas urbes a típica tasca con dous barrís de viño, unhas pavos de pino raso. Bueno, aí vou ter unha pequena incisión no tema, porque todos somos conscientes que ser aí na zona bella quizás se pode recuperar un pouco ese espírito tan pequeño para Sí, é o espírito da taberna rural galega. Ese barril, non é que non se poida recuperar, é que non se chegou a perder. Dende fai moito tempo hai algún lugar, podemos observar pequenos habitáculos que non ocupan máis de 20 ou 30 metros cadrados nos que se serve viño de toda a vida, prezos dos de toda a vida. 20, 25 céntimos a cunca, 30 céntimos. Cuncas de viño barato. Sí. Sí, vamos, lógicamente... Eso que digo moito, despois de atopar este prezo para moitos libros. Sí, que non se sorprendidos porque... Normal. Verdadeiramente son prezos realmente baixos, pero bueno, debido ao alcoholismo da xuventude galega, eses prezos fan ganancias superlativas. Pero ahora teño unha pequena dúbida, que aí atrás no camerino estamos discutindo todo o longo equipo que está as cámaras, o rexedor, hola. A lúa. En que fase se atopa a lúa? Nesta noite. Ben, bueno, según teño entendido na aldea, fai 2 días que estive de fin de semana na aldea, ao ser hora de plantar o guisante, a lúa debe estar en cuarto menguante. Eu teño que aclarar que nesta fin de semana botamos as patacas na miña... Uns din que moi cedo, outros que... Nós botamos as patacas. Bueno, as patacas, lógicamente, hai patacas de cedo e patacas de tarde. As patacas de cedo, lógicamente, comense antes que a de tarde. Xa que se plantan antes e antes van sueltos. Aí está o detalle. Ahora sí, dentro do que cabe. Pero que opinas sobre a terra? Porque houve discusión, que acadaron niveis, pero, cuidado, se a terra está moi húmeda, que non se pode plantar, botar patacas. Basicamente na terra hai un problema básico que son os terróns. Terrón de terra, porque ti engancheas de fresas. Eso non engancha ben no terrón. Hai que andar ca cota das parcelas facendo matacote. Pero eso tamén... Iso é parte da cultura. Garda o espírito dos nosos antepasados, ancestros que vivían disso. A agricultura galega sempre tivo moita importancia. Ainda hoxe estamos nunha sociedade basicamente rural que, ainda que as novas xeracións que queiran esquecer eso, conservas en menor medida. Eu recordo que cando era unha barbarie de xente a hora de cultivar. Bueno, estamos falando dos anos 60, 70, era unha conciencia moito máis... O movimento hippie era moito máis, culturalmente, moito máis aceptable. Moito máis. Pero bueno, como o tempo apremia e deixamos no aire esa dúbida da lúa, que hoxe minguantes, crecentes, como podemos definir hoxe a lúa? Se está, a ver, a cámara se a pode captar a miña... Está así, e aquí, así. Non sei se fixen ben cara a cámara, a ver, en pequeno, así, e pois, cando chega
así. Sería como unha sección dun balón sen un cuarto do seu... Quizáis a mestura entre un balón de fútbol e un balón de rugby, non sei se me... Sí. A metade de metade, creo que. Sí, ademais podese ver a cara norte da lúa, non sei. Que pasou por aí? Que foi? Sí. Ai, cuidado, que canda aí... Bo, Non sei, foran ser ratas aquí nos pisos de Santiago, a rata non é un animal co que se convive continuamente. Al final acaba o home interiorizando as costumes dos ratos, non é viceversa, claro, eu tuve un exemplo outro día no ascensor, cruceime con hasta parecía que viene a ser o rabo por detrás, e comunicábase dándole así co rabo, e a mí asustei un poquito. Suele pasar, hai homes monos, hai homes porcos, Moito. porcos e porcos e o encheu o baño de tal. Bo, encanado. En canal... E colgado. Matanza. Cuidado, Grandes tradicións galegas. Ora, non se fai tanto eso de apertar o xamón para sacar o sangue, para que non se vea ya non debe ser, pero daquelas épocas que había entre 6 personas, 5 6 personas para levantar o porco que quedaba colgado na vida. No ano 74 Xa tiñamos nós feitos unha Sí, no 74 tiñamos nós un porco que pesaba 300 kilos. Cantos? 300 kilos. Boa materia. Un dos millores porcos que houve en Galicia. Fixeron falta 15 veciños. Para colgalo, e máis para agarralo e espetarlo coitero. Chegamos, cuidado, que eu dei litros de sangue, litros de sangue. Que daquelas eran moitos, Era unha riqueza, fixeron falta 3 baños para enchelo... Rita agora. Bueno, hoxe en día o porco... Ahora, por qué? Porque eu recordo ahora nada, ahora hoxe en día o acompañanse nun plato. Collo así e con, pero que? Eso non é nada, eso non é nada, eso non é nada. Nah. Esto é vergonzoso. Sí, xa, que se perda eso. Non é por alarmar, pero vai empezar agora o novo programa e, bueno, que se sabe sorte aos produtores do novo programa que empezan aquí a súa odisea, bueno, se queres comentar noutra ocasión, podo vir cando queiras. Pois supoño que na próxima entrega de entrevista na habitación, porque agora o tempo apremia, faise noite. Sí, bueno, xa me dei de conta, sendo noite dende fai xa 2 ou 3 horas. Curioso tamén eso. Sí, a noite xa non é o que... Fai 3 horas era noite, pero fai 4 xa non era noite. Non, fai 3 a media tampouco. Que manda eso, é que eso dá para... Cambiou moito, antes a noite avisaba. Avisaba, te mirabas, pero si antes traballabas, estaba nas patacas ou estaba no seu corraliño, e que ti, hostia, que estaba o Ese estaba, claro, tamén. Así dicía. O gando avisaba, eu teño, bueno, capós que, che, te avisa, no, a 6 da tarde. E agora, ainda te sacan un foi, con os polos, así por aquí, que sacan? Sí. Bueno, con esta reflexión rematamos a nosa entrevista. Moitas gracias por acudir, Víctor. Fa falta nos cartos, de non eu tampouco necesito. Pues, as grandes cousas están aí. Sí, Así que, que nos espera. atención, ata logo, telespectadores, ata a próxima.